Impulsar o comercio de proximidade. Este é o principal obxectivo da orde de axudas que vende publicar a Consellería de Economía, dirixida a centros comerciais abertos e federacións de comerciantes de ámbito supramunicipal. Agora mesmo está aberta a orde de axudas para os centros comerciais abertos, para o que a Xunta de Galicia destina 2,5 millóns de euros en exclusiva só para os centros comerciais. A maiores temos outra línea para as asociacións e federacións de comercio de carácter supramunicipal, pero en concreto para os centros comerciais abertos a Xunta de Galicia reserva 2,5 millóns de euros que están destinados para axudarlles a levar a cabo o seu traballo. Un traballo moi importante que están a facer os centros comerciais abertos, tanto no que é a dinamización dos cascos históricos e dos centros das nosas vilas e cidades, como tamén para fidelizar ao cliente. O delegado provincial informaba desta convocatoria no transcurso dun encontro coa directiva de Noia Histórica, no que lles expuxo as novidades deste programa tan necesario para seguir a promover campañas de dinamización do comercio e da hostalería local. Con estas aportaciones económicas son muy necesarias porque lo que hacemos a lo largo del año es hacer programas de dinamización con el fin de ayudar a la actividad hostelera y a la actividad del comercio. Ademais das axudas autonómicas, o Concello de Noia ven colaborando coa patronal dende a súa posta en marcha dende hai case 2 décadas. Neste momento mantéñense outras liñas de colaboración dende o propio Concello con unha axuda, unha subvención que ten un carácter anual. O ano pasado implantouse tamén unha axuda para, digamos, a posta en servicio e optimización do funcionamento da Marketplace, da plataforma digital que promove Noia Histórica. Ademais de abordar os principais aspectos desta convocatoria de axudas, cuxo prazo rematará o 27 de xullo, o delegado presentou un novo entorno digital que a Xunta vende poñer a disposición dos centros comerciais abertos para contar con datos máis precisos sobre o comercio galego.